tienen que estar bien orgullosos de que Zara realmente les hayan puesto las camisetas. Son 3 restaurantes icónicos de Coruña, es un detalle bonito. Zara segue reivindicando a cidade da Coruña e poñendo no mapa internacional os seus recunchos máis senlleiros a través da roupa. Agora é o turno doutros negocios emblemáticos. Eduardo. A Zara volve poñer o foco nalgúns dos locais máis emblemáticos da Coruña na súa nova colección de roupa infantil que sae á venda en plena campaña de Nadal. Se hai uns poucos días aínda reivindicaba os churros de Bonilla, desta volta os protagonistas son a tortilla do Cabo, o roscón de Reis de Flori e os cucuruchos desta céntrica xeadería, a Colón. Se alguén de fora da Coruña lle preguntamos polo significado destas camisetas e sudadeiras, seguramente non teñan nin idea. E é que os estampados teñen un código propio descifrable soamente para xentes moi vencelladas a esta cidade. Simbolizan a tortilla do Cabo, os xeados da Colón e o roscón de Flori, 3 icónicos negocios da cidade herculina. Empezaron meus pais coa xeadería, que foron os que lle deron esta dimensión, en realidade, e é un lugar, sí, querennos moito na Coruña. Despois de case 40 anos elaborando xeados, este logotipo ten camiseta propia no xigante da moda. É moi bonito que se lembren dun para esas cousas, bueno, a verdad que estamos moi agradecidos e con moitas ganas de ver as sudadeiras e as camisetas pola rúa. As prendas forman parte dunha colección exclusiva para os pequenos da casa. Neste gastrobar onde se elaboran as mellores tortillas de España, as suadeiras xa locen enmarcadas. Foi un pouco de sorpresa, nos chamaron se queríamos colaborar nunha colección que iban a facer, e obviamente dixemos que sí. E pareceme moi ben a idea, non? É moi bonita. De feito, penso comprar unha para o meu neto, o sea que encantado. A confitería Flori tamén está na terna grazas á zona que ten o seu roscón de Reis. Yo creo que merece estar en las camisetas porque realmente es una confitería fantástica, tiene el roscón de Reyes que es excepcional. Non é a primeira vez que Zara presume nas súas prendas da cidade da Coruña. A desta colección é unha pequena homenaxe ás cousas ben feitas. Vai ser o agasallo do Nadal, sen dúbida.